Creo que ilusionado, non? Ilusionado porque cortamos esa dinámica de dous partidos perdidos de forma consecutiva, non? Por primeira vez na tempada. Bueno, creo que cortamos pues, facendo un gran partido frente, como dixen na previa, para min o mellor equipo do grupo. Non temos sancionados, están Aarón e Lamelas na parte final da recuperación. Esta semana ainda non chegarán para o partido, así que en principio, salvo eles dous, os restos están todos disponibles. É certo que no partido o desgaste polas dimensións, polo que che exige o rival, por como estaba o campo, foi dunha exigencia moi dura a nivel físico, pero o equipo respondeu ben, descansamos adestramos o luns, descansamos o martes como a semana normal, e o resto da semana están entrenando ben, creo que se recuperaron francamente ben. Bueno, con vitorias sempre se recupera un tamén mellor, porque a cabeza tamén, bueno, pois pensa de outra maneira, non? Entón, bueno, a sensación é que o equipo entrenou, adestrou ben, sin problemas físicos e sin acusar ese esforzo de Pontevedra. O partido da primeira volta con Compos non salín contento, sobre todo daquele primeiro tempo, non? Que creo que foi do peor, ademais da tempada, non? Porque creo que o equipo aquel día foi un pouco temeroso, bueno, non fixemos aquilo que queríamos facer, non? Que, bueno, é o que sempre pido, despois pode salir mellor ou peor, pero que traballas hai que plasmalo no campo, non? Ainda que a veces parezca que tes moitos riscos ou non. Entón, bueno, espero que non se repita, non? É certo que o equipo ahora xa é outro, xa leva moitos partidos na categoría, pois xa pasaron eses 17 partidos, non? Para volver a xogar o segundo de Liga contra eles, creo que o equipo xa está máis feito, bueno, xa non ten esas dúbidas que eu creo que plasmou en aquel primeiro tempo que a verdade é que para esquecer, pero tamén recordo que no segundo a reacción do equipo foi moi boa. Espero un partido no que os dous equipos van a tratar de ter o control, que o Compos está cómodo cando ten pelota, nos tamén, que esa pelexa por ter ese control vai a ser importante, pero non definitiva, porque tamén creo que os dous equipos poden facer danos sin ela, non? Eu creo que hai moitos argumentos nos dous equipos, e que, bueno, un partido difícil de descifrar, pois non sabemos moi ben aínda por onde pode sair, non? Por todas estas cousas que che digo, pero o que sí que teño claro é que vai ser un partido moi competitivo, moi competitivo, que hai que estar a moi bo nivel para competir ya este Compostela, non? Porque ten moitos argumentos e porque está facendo unha gran tempada. Bueno, temer, que aquelle tes máis respeto, non? Temer non creo que sea a palabra temer, porque tampouco creo que nos teman a nós, non? Sí que hai moito respeto por varios futbolistas que están en bo momento de forma, por esa experiencia que teñen na categoría, que é o equipo que só perdeu 2 partidos en toda a Liga, non? Que é o equipo que menos encaixa despois do Salamanca. Bueno, ten moitas cousas a favor, non? Eu creo que, como dixen antes, creo que é un gran equipo desta categoría, por iso hai que terlle moito respeto. Pois non o sabemos, miramos ao seguinte partido, porque eu creo que isto vai a ser difícil, salvo que sexamos capaces, que vaya que sí, de encadenar 3, 4 vitorias consecutivas ou 3 vitorias, 5 ou 6 partidos sin perder e que ganes 3 partidos. É dicir, que teñas ahora un mes moi bo de puntuación, de un ritmo de puntuación alta, entonces sí podrás mirar para arriba, non? Pero si sigues en esta dinámica de que a todos nos costa enlazar partidos consecutivos ganando e demais, pois sempre vamos a estar aí en esa incertidumbre. Tamén digo que se ganamos ao Compos, bueno, poñéndonos a 3 puntos deles e co Gravés a favor nos, en esa hipotética situación, pois estamos máis cerca de mirar para arriba que para baixo. O Compos é consciente de que non é o mismo xogar no Verbo Boquete que xogar nas Eiroas, non? Hai que manexar o balón e ser, pois eso, dominador absoluto da posesión aquí é moito máis complicado, non? Entón eu creo que nos vamos a agardar un equipo que faga un pouco pois eso, un pouco como somos nós tamén, non? Por momentos manexar o balón, pero cando non podes, pois tamén ter opcións para poder transitar rápido, con velocidade, aproveitar os espacios que deixa o rival, bueno, un equipo dese perfil. Sempre hai sorpresas, non? Está claro que unha cousa é o coñecemento personal que temos, eu o adestrei, bueno, teño boa relación con el, de vez en cando ainda falamos algo da categoría, do fútbol e demais, pero despois chegado o momento de elegir xogadores, de elegir
bueno, alineación, dibuixo e demais, pois sempre hai capacidade para sorprenderme, tanto eu a él como él a min. O importante é pois, reaccionar, se el me intenta sorprender, reaccionar para que esa sorpresa sea o mínimo posible e que non nos faga dano, non? Eu mesmo pensar a él, supoño. Eu creo que beneficia, porque creo que, bueno, os dous o levamos con moita normalidade, como foi o primeiro enfrentamento, que é certo que eu non estaba no banquillo porque estaba sancionado, non? Pero levamos con moita normalidade, bueno, creo que é bo, incluso que é bo para o fútbol, non? Esta normalidade nun partido entre, bueno, dous adestradores que estuveron, que traballaron xuntos, non? Que ele foi futbolista meu e co que teño boa relación. É complexo explicar isto, non? Eu creo que non é tanto o que nos dá, o que nos quita, senón cando e como o utilizamos, non sempre que utilizamos tres centrais nos dá moitas cousas, nin sempre que non o utilizamos nos dá moitas cousas, pero en función de cando o utilizamos, eu creo que é máis o momento e contra quen, e buscando certas cousas, pois nos dá ventaxa, vamos a decir así, un dibuixo ou outro, non? Pero creo que é máis lectura de moitas veces do que está pasando no partido ou algún punto determinado do rival que queremos contrarrestar ou que queremos superar, pero generalizar é difícil, porque se xogamos con tres centrais, bueno, por fora normalmente para escoller os carrileros ou prescindes de laterales ou tens que poñer extremos, bueno, é complexo, non? Eu creo que é unha arma que temos, que estamos utilizando ben, que non sempre nos dá bo resultado, pero que si nos dá posibilidades de variar dentro dos partidos, e creo que iso é moi importante. Na primeira parte pasaron, a nosa intención non era buscar os espacios, o que pasa que a nosa intención era difícil de realizar, non fomos capaces, non estábamos cómodos, entonces, bueno, pues buscamos esa outra alternativa. Como plan principal do partido, non creo que nós nas Eiroas teñamos que esperar para buscar espacios, non? Eu creo que temos que ser un equipo que queira ir a polo resultado e que queira dominar o partido. Outra cosa, se non eres capaz, ou por momentos non eres capaz, ou por momentos podes facer esa outra labor, vamos a decir así, non? Ou ter esa outra arma, pois hai que utilizala tamén. Pois realmente donde está, non? Terceiro clasificado, non porque sea inferior a Darbe, que bueno, é un equipo máis desconocido para min, pero as distancias non son tan grandes entre o Pontevedra e o Compostela, entre o Compostela e o Darbe, tal vez o Pontevedra por esa capacidade goleadora que ten, non? Pois é un equipo que o vexo superior por eso, creo que non hai na categoría que teña tanto gol, pero moi cerquiña do Pontevedra seguro. Non sei se valorar os equipos polo vistoso é unha valoración sinxela, porque pode ser moi vistoso para min e non gustarlle a xente que ven ao partido, non? Ou ao revés, a veces un partido do meu equipo que a min non me gustou demasiado, hai xente que me di que lle gustou moito o equipo. Entón, como isto é moi subjetivo, eu de vistoso ou non vistoso, eu quero que o equipo xogue ben, o mellor posible, dentro do que traballamos, dentro da nosa idea de fútbol, e que con eso sexamos capaz de gañar partidos, non? Iso é o que me preocupa. Ser vistoso ou non me gusta, pero me gusta se vai relacionado co que nós queremos facer, non ser vistoso por serlo.